que acorda demandar o seguinte: que o goberno de Israel poña fin ao bloqueo humanitario imposto a Gaza, garantindo, baixo a coordinación de Nacións Unidas, o acceso completo e sen restriccións da poboación de Gaza á asistencia humanitaria en base aos principios de imparcialidade, independencia e neutralidade, e que poñan fin á ocupación israelí de Gaza, poñendo en práctica a opinión consultiva da Corte Internacional de Xustiza de xullo do 2024, que declaraba ilegal a ocupación por Israel de Gaza e de Cisjordania, incluída Xerusalén Oriental. Que o goberno de Israel e Hamás acorden e manteñan un cese do fogo inmediato e sostido encamiñado a protexer a vida da poboación civil en Gaza e se garantan as vías seguras para a entrada de axuda humanitaria na franxa de Gaza. Que o goberno israelí deixe inmediatamente de cometer actos prohibidos na Convención sobre o xenocidio contra a poboación palestina de Gaza. Que a organización terrorista Hamás e outros grupos armados en Gaza liberen inmediatamente aos civis israelís e estranxeiros retidos como reféns, e Israel libere as persoas palestinas detidas arbitrariamente. Que a Unión Europea desenvolva urxentemente a iniciativa política e diplomática necesaria en favor dos dereitos humanos, a xustiza e a rendición de contas, para que se garanta o respeto aos convenios que Xenebra que exixen como mínimo que todos os estados suspendan as transferencias de armas ás partes no conflito, cooperen para garantir a rendición de contas por violacións do dereito internacional e apoien as institucións e mecanismos internacionais, incluídas as investigacións da Corte Penal Internacional e da Comisión de Investigación da ONU sobre o territorio palestino ocupado. Que a Unión Europea se opoña frontalmente a calquera intento de establecer unha presenza militar israelí permanente en Gaza, de modificar as súas fronteiras ou de deportar a poboación palestina de Gaza ou Cisjordania, e recoñeza que este traslado forzoso é unha grave infracción do cuarto convenio de Xenebra e constitúe un crime de guerra. Que os concellos e as diputacións provinciais galegas condenen enérxicamente toda a forma de antisemitismo e islamofobia, reafirmando o compromiso e o respeto en todas as comunidades, culturas e religións, e expresando a súa solidaridade con todas as víctimas, especialmente coas persoas desfrazadas, feridas e os que perderon os seus seres queridos.